Ola! Esta semana non nos explicamos de todo ben e, ademais de recibir sinónimos de grolo, recibimos tamén sinónimos da expresión que empregamos, iso de beber dun grolo. Pero bueno, estivo bastante ben, O termo que máis veces nos enviastes foi trago, así tal cal, aínda que con geada tamén nos recibimos bastantes veces. Tamén recibimos outra variante, trabo. A propia palabra que nós vos puxemos como exemplo, grolo, tamén foi unha das máis recibidas. E tamén nos chegou cos dous tipos de geada, grolo e grolo. E con chopo podemos dicir que comezou outra vez a festa das variedades dialectais. Recibimos chopo, choupo, chupo, chupe, chouto e ata chopada. Como era de agardar, sorbo tamén foi unha das máis populares. Por certo, esta palabra ten orixe onomatopeica. E recibimos dúas variantes, solvato e sorbetiño. Outra palabra moi interesante que nos enviastes bastantes veces foi golpe, que ten todo o sentido do mundo polo impulso ou golpe de tragar todo dunha vez. Precisamente está relacionada coa expresión que empregábamos de beber todo dun grolo. Isto mesmo ocorre con outras dúas palabras que nos enviastes, que son seco e tirón. Por certo, golpe non nos recibimos só así, senón que tamén recibimos golpe e golpe. Tamén neste camiño recibimos chimpo, de salto ou impulso para tragar todo dunha vez, claro. É un termo totalmente metafórico. E como variante tamén recibimos chinco. Outra bastante popular, buche, de boche, que é o estómago dos humanos ou a bolsa de debaixo do peteiro das aves por onde pasa o líquido para tragar, claro. Por certo que tamén recibimos bocho. Adoitamos ter bastantes palabras que non constan, que sempre dicimos que isto non significa que sexa incorrecto, pero esta semana só nos chegou unha. Chegounos desde Cambre e é tóspiro. E hai outras cantas que tampouco son moi comuns e que vou comezar a contarvos. Bolboroto, que non está rexistrado co significado de grolo tal cal. Supoñemos que se relaciona co borboriño ou bolboroto, que son un chorro de auga. Changueiro, que supoñemos que vende chanqueiro, que é un vaso de viño, polo que supoñemos que é por metonimia. Unha das nosas preferidas, gulapo, que é o significado tal cal de grolo. E papao, que vende papar e que en vez de ter o significado de comer, pois tería de beber. E por último, o tris, de tempo breve, de intre, polo rápido que se fai un grolo. E imos coas expresións que nos enviastes unhas cantas. A base que é a máis popular, beber de penalti. Tamén recibimos de golpe, dun golpe e todo de golpe. Dunha sentada e dunha asentada. Dunha atacada e dunha atacada. Dunha vez, todo dunha vez, todo dunha, dun saque, dun chute, dun bocado, dunha enta, moi interesante, dunha fecha, todo de vez, todo dun tirón, todo do tirón. É todo dunha tandada, que supoñemos que tandada ven de tanda, que por certo é unha palabra non admitida pola Real Academia Galega. E isto é todo o que recibimos e o que podemos contarvos das vosas respostas sobre grolo. Moitas grazas por contestar unha semana máis e estade atentos á palabra de mañá, como sempre, martes. Grazas. Chao.